Ola, que tal, señoras e señores? Son as 6:35 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda cometedes ese error que comete todo o mundo de non ter Instagram, non ter TikTok, non ter redes sociais neste século XXI, por favor, facedias. E seguídenos, porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe é un día especial, É un día grande hoxe, Empeza a semana máis grande do ano. Non hai ninguna semana como esta. Si, xa aplaude a xente, eu sei que, claro. Como vai a aplaudir o público se hoxe temos a xente de Arzúa aquí no Voltas co Prato a Televisión de Galicia? Por qué? Por qué, diredes todos e todas? Por que esta fin de semana temos a festa máis grande de todas? E poñedeme outra vez o do Arzúa e non me quedou claro. Arzúa. Aí está. 50 anos, 50 anos, Aí estamos, todos os anos, traendo queixo para toda Galicia para parte do estranxeiro. Bueno, pois imos cociñar, sí. Seguramente con queixo, non sei. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Bueno. Volveron as carreiras, Bueno. contento, Volveron as carreiras. Pero non me pejes. Tarde festa, fin de semana, Todos os días igual, Vale pasar ben. Mira, 50... Non me invitaches, Sesión. Vale, a ver, escoitade unha Nos cousa. podemos ir? No, escoita unha cousa, antes de nada. Por favor, non me deixedes quedar mal diante da miña xente. Vale. No, isto non é broma, Vale. Con esto estou en serio, con esto estou en serio. Cuidado que te llama al lombo, non me menees. Con esto estou en serio pos dous, Pa Begoña e pa Xulio. Ti compórtate. Pero nos deixámonos ti mal en algún lado. Nunca jamás. No, ao revés, nunca me deixaste ben. Ben sempre. Ni mal, nunca te deixamos en ningún lado. Bueno, tedes ganas de cociñar. Home, claro. Pero creo que Claro. antes temos que pasar algún que outro cuse de recibo, non? Sí. Que tens que dicir ti? Buah, eu teño que dicir que... Atención a isto, Atención a isto, Galicia, atención a isto. Primeiro vamos a dar a Carme, que é unha Vale. muller que ten 90 e pico anos, que me quiso vir a ver o domingo non pudo porque estaba enferma. Así que, Carme, un bico, que lle asinei o libro. Un bico de parte enorme de para todos. Carmen, un bico enorme para Carmen, que sei que quería ir ver a don Xulio Mato. E o domingo fun ao caldo Mourente. Para, bótate para atrás. Cuidado, Mira, Para. E tiven a honra de que me nomearan Sí? como é? Embaixador, non. Embaixador do caldo de Mourente. Un aplauso para o embaixador do caldo de Mourente. Aquí está. Don Xulio Mato. Moi ben, Aí o tenes. Unha festa. Don Xulio Mato. Un caldo espectacular, por suposto, que ahora son embaixador. Correcto. E tratáronos moi ben. Estou moi contento, moi honrado. Eu tamén teño que saudar a xente de Lestedo. Porque antes estuve na Tamén festa da és- filloa. és embaixador tamén? No, a tanto non chego, Bueno, pero ti, darme filloa. Pierdo queixo. Darme Ti és filloa. embaixador do queixo, Pero non? iso todo o ano. Darme E ahora filloas, tócame polo a min. menos. E ti que? Que hoxe fun a mañá ao colexio de Barouta, que quero dicilo ben. Mirou na palma da man. Mira, no, tía, porque ya eu está, sempre pero- teño que anotar as cousas, por si Vale, acaso. eu tamén, Por si acaso, Vale. claro, tú tamén. É que a Sí, xente, sí. estamos xa un pouco desmemoriados. todo eu. E nada, que estuven ali con 200 e pico nenos, Que guai. diño un postriño así para cada un, e quedei moi contenta porque lles encantou. Mira que feliz, Muy Begoña, ben. ves? Pues Que un feliz. aplauso para Que feliz, Begoña. Bueno, pues veña. Un aplauso para todo o mundo para esos acusos de recibo que xa podemos todos os días neste programa. Imos cociñar a ver que nos trae Pilar de Arzúa. Son Pilar, son de Arzúa, fago tarta de queixo ao forno, metolle ovos, queixo, azúcar, nata, riña, e bátese todo xunto e vai ao forno. Queríalle pedir a estes cociñeiros famosos que me dian algunha outra receta de tarta de queixo. Bueno, chao. Aí está, 50 edición da Festa do Queixo, que tenemos a Rápans, tenemos a Mondra, tenemos a Cariño, en Capital Costov, tenemos a Xisco Feijó, temos a Son de Arzúa. Non o teño apuntado, Mira, non teño apuntado. Pero podría telo apuntado. Sí, e hoxe con que imos cociñar, señoras e señores? Pois con que pensades que imos cociñar? Con queixo Arzúa Ulloa, denominación de orixe protexida. Begoña? Eu teño traballado tanto co queixo de Arzúa, gústame tanto. Ajá. E mira, ten máis anos que ti a festa. Sí, Sí, correcto. ten os meus. Sí. É que? E nada, eu vou facerlle unha merenda para a nosa convidada. Ostras. Porque é un pouco unha recreación do que se facía antes, que era un pouco un bocadillo de galletas con membrillo e queixo de Arzúa. Por o menos na miña zona facía así, cortabanche un cacho de queixo. Como? Espera. Xa, dabanche dúas galletas. Espera. O sea, no sur en Ourense só desde coller. Collemos un cacho de queixo, Sí. poñémoslle un pouco de marmelo, Ajá. e por un poñémoslle unha galleta, comémoslo así. Eso está boísmo, Home, claro que sí. Eso está boísmo. Está me dicindo a directora que en voces tamén o fan. Claro. Eu penso que todos os lados. Sí, home, sí, pero eu creo... A ver, por exemplo, na miña casa xo teño contado ao meu avó Puñín, a meu avó parecíalle fatal que comeramos o queixo con marmelo. Era un purista. No, se non lle poñías pan, enfadábase moitísimo. Porque Bueno. o queixo costa máis que o pan. Home, claro. Claro, aí está. Xulio, ti que faz? Pois eu vou facer unha
torta revirada de queixo de Arzúa, entre outros queixos. Unha torta revirada que é? Unha torta que vamos a facer unha base de galleta e despois vamos a dar a volta. Vai ser divertido esa cousa. O que era base vai ser tellado. Espera. Vas poñer a galleta por fora, Sí? o queixo por dentro, Sí. e despois a marmelada polo centro. Sí. Eu non falei da mermelada. Sí. Estarme facendo... Pero xa ten a, Spoiler. ten a imaginación. O sea, ao revés. Sí, sí, Está sí. ben o que dixeches. Xa verás, unha torta revirada. Bueno, pois, Unha fantasía. señoras, señores, cociñamos con queixo de Arzúa porque estamos na semana da 50 edición desa gran festa. Marchamos con don Xulio Mato, veña. A ver, voulle deixar aquí o cartel ao público. Espera, para que o enseñen. A ver, levade pai para arriba o cartel. Aí vai, pai para arriba. Por aí, podelo poñer. Veña, vamos con Xulio Mato, a ver. Julius. Bueno, xa que falache a... Anda. Viña por este lado. Poste por ese lado. Home, porque acabo de levar o cartel para aí. Bueno, moi ben, mira, teño aquí o zume do limón. Vale? Espera, ponte para aí que senón... Así, gracias. Vale. O zume do limón, Moi ben. teño 300 gramos de frutos vermellos, aí vai. Unha mora. 299 casi. Vale. 300 gramos. E azucre, vale? Vale, guai. Estes son frescos, podemos utilizarlos congelados perfectamente, Pouco vale? azúcar, verdad? Pouco azucre, home, é unha marmelada, ten que ser... Xa. Xa que me fixeche spoiler que había mermelada, pois vou empezar por ela. E agora poñémola a ferver, vale? Mesturamos Moi así ben, un entón pouquiño. eso, nada, que se vaya facendo, Isto non? que se vai facendo, e mentres vou empezar a picar a galleta da base que vai ser despois tellado. Isto é moi típico de Merchi, sabes? Ok. De facer así unha marmelada, non? Merchi faría isto, pero aromatizando. Neste caso vai ir sin aromatizar porque bastante aroma ten o queixo de Arzúa. Ole. Moi ben, que ben falas, Mira como gana o aplauso do público. Con que facilidade gaña o aplauso do público don Xulio Mato. Bueno, a xente da casa que nos chame 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, podedes chamar e contarnos, pois, que queixo vos gusta máis, vale? Se non vos gusta tanto o de Arzúa como o de San Simón da Costa, podedelo decir. Pero igual vos raro, quero un pouco menos. Sí. Bueno, en calquera caso, chamade, recordade que repartimos cartiños como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra na televisión dos queixos de Galicia. Exactamente. Que ben quedou grabado isto, Sí, está moi ben, é moi ti. Moi ben. Mira, a torta vou a facer aquí. Vou reencher todo isto, despois quero que quede como un sombreiro de copa. Iso pinta Entón fatal. vai quedar todo por fora a galleta e dentro todo ese queixinho Iso pinta como fatal. esa marmelada. Mira, non confía nin ti, Gracias, nin Ainhoa. Ainhoa. Non Gracias, confía. Ainhoa, Nico. que é a rapaza que pon os sons, non confía en Xulio Mato, Pero nada. báteme frito, cada que se senta aí... Sí, vai por ti, é verdad? Sí. Tenme... Vale, pois vamos deixar a Xulio coa súa galleta, coa súa marmelada e imos con... Espera, imos coa mellor cociñeira de Galicia do ano 2024. Ainda é. Begoña Vázquez. Quédame 2 semanas. Amo el queso, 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 amo el queso. Begoña Vázquez ten un par de semanas por diante para deixar de ser a mellor cociñeira de Galicia. Pero sempre serei do 2024. Exactamente. Sí. E sabes unha cousa? Cuéntame, Mañá onde estás? mañá onde estou? Mañá estou aquí. Mañá estou en... Se estou aquí tamén. Teño unha agenda moi apretada. A ver, vou vos dicir... moi ben ensaiado eso, moi ben. Vámonos repetir, vale, para que a xente pense que ensaiamos algo o programa, vale, veña, va. Vamos alá. Begoña, mañán onde estás? Mañá estou en Coruña. Que me dis? E que faz en Coruña? Vou ir a firmar libros ao Corte Inglés. A que hora? Sobre as 12 da mañá. En serio? Sí. E vas estar ali? Sobre as 12 Escoita, que lle pasa ás 5 primeiras persoas que cheguen ao Corte Inglés disfrazados ou polo menos cun pouco de atrezo de cociñeiro ou cociñeira? Vamos lle regalar un libro. Aos 5 primeiros? Aos 5 Ou ás primeiros. primeiras? Sí. Sí? Pero valo agasallar ti? Sí, voullo dar eu, voullo firmar e voullo dar un abrazo e un beixo. Ti? Sí. Ti vas dar un beixo e un abrazo? Sí. Non vas... E como me vou sentir? Ben. A Begoña gusta a distancia social. Non me gusta a distancia social, o que, bueno, a ver... Non che cosas- gusta o contacto físico, que é distinto. Bueno, a ver, a veces non. Bueno, pois veña, vamos, Bego, como vai a xente que veña, que non hai problema, que se hai que dar un bico e un abrazo, que sea... Sí, no, que va, non sea por meternos con ela, en realidad é por meternos contigo. Veña, dale. Bueno, vouche contar. Pelei o queixo.
Vale. Vale. Neste caso, gardo a codia, o que hai que facer é limpala ben, porque a codia tamén se come. Vale, entonces o que fago ca codia, pois, por exemplo, facer unha salsiña para uns filetes ou facer unha salsiña para cualquier cousa. Isto creo que xo contaches algunha vez que fixemos xa con queixo algo, que xo Sí, contaches. exactamente. Que co San Simón tamén, porque é Tamén, afumado, non? Algo así exactamente. contaste. Sí. Entón este é un queixo tamén que se pode perfectamente límpalo un pouquiño, úsalo todo, entón o sea que 100% usable. Vale. 100% usable. Podes usar completamente. Vale, Eu son vale. máis purista, Vale. entón eu solamente vou usar arzúa. Vale. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Nada de mezclalos. Pero ti estás segura de Sí. que ese queixo se fabricou en Arzúa? Porque sabes que a denominación Arzúa Ulloa comprende Sí. moitas comarcas. Bueno, pode ser que a mellor non se fabricara en Arzúa, pode ser que non. Digo porque estás intentando quedar ben ca vila de Arzúa e dicindo encanta Arzúa antes de empezar o programa, encanta Arzúa. Bueno. E ao mellor o queixo é de Melide, sabes? Van sacar unha receita agora nas redes da festa do queixo, Xa sei. Xa verás que bonita quedou. Unha receita de Begoña Vázquez. Moi chula, moi chula. Vale, veña. Vamos alá, vamos a engadir a nata, Ajá. vamos a engadir o azucre, vale? Están As cantidades, sí, aí debaixo, vale. Para a xente non vos fiades do que diga Begoña, Pódelas fiadevos- cantar. Claro, fiadevos do que está escrito. Claro, mira, A ver, aí va. 250 e andará a cousa. Vale, aí pon 200. 200, pois aí vamos. Entón, o que vamos facer é aí vai. Olha aí, Juan, olha aí. Madre mía. Arriba. Bueno, a ver, 50, nesta receita, 50 gramos arriba, 50 gramos abaixo de queixo, Claro. non lle vai ser a diferencia. Así que Que animalada, Sí. vamos a derretelo, Dalle caña, daulle caña. A semana pasada fallou. O que a máquina esta? Aquí, cunha tixola. Aquí. E iso que dices que son eu? No, en serio, fallou a Merchi para facer unhas fillós. Home, porque isto está feito unha mierda. Non tiña que haber dito esa palabra. No, Pero, igual no. igual no, pero saliume da alma. Igual, porque, sí. porque eu xa tiña pelexado con ela. Sí. É por dicirme tú, no, eres tú. Eso que xa cambiaron, Xa Ainda así cambiaron, peleas, pero- xa Eu sigo te co pelexando original, ca nova. Sí. Eu sigo co original, Mira, ahora vámola mesturar ben o queixo de arzúa canata co azucre. Ole. Eu vou facer unha torta tamén. Vale. Despois de 10 minutos de programa, dixen. Claro, porque, a ver, dixen que iba a facer unha recreación desa merenda con galletas e con queixo e con membrillo, pero vai ser en torta. Eso é de flan. Esta, sí, vou facer como se fora un flan. Vale. E vamos usar cuajada, vale? Unha calladiña aí boa. Exactamente. Vale, perfecto. É unha cremiña de marmelo. Hola, pois que rico. Que rico, claro que Sí, sí, sí. home. Moi ben, pois eu creo que chegou o momento de que o vexa a nosa convidada, a ver que lle parece. Además, ten para darle exixente, porque é da terra prometida, perdón. Así que pase, por favor, Pilar de Arzúa. Un aplauso para ela. Hola, Pilar. Ven por aquí. Pilar, ves nerviosa, verdad? Moito, sí. Pero, por que? Estamos... Estamos en familia, vexo por na casa, pero non é o mismo. Bueno, non é o mismo. Que decir? Bueno, Xa como Nada, hecho mismo. Xa me diste, Hecho o mismo desastre todo, verdad? É hecho O mismo. desastre Tú todo. non pensas Na en cociña nada, da- pensas en na nós. Así, cociña no da que estamos miña aquí, casa. na xente de aquí, xa está. Sí. Non Bueno. mires pali, mires pa nós, Miro xa pa está. vos. Hai máis. Pilar, nós evidentemente vamos facer cousas con queixos do van facer eles, porque despois din que digo que me apropio das cousas, non. Van facer eles cousas con queixo de Arzúa. E Begoña Vázquez, que lle traes, dillo? Por mira, eu fixen como na miña zona o que se facía moito era facer unhas merendas que eran metían no medio das galletas, metían un cachiño de membrillo e un cachiño de queixo de Sí. arzúa. Que rico. E comíalo así nas merenda máis tardes. rica. Entón o que vou facer é unha tartiña con marmelo, con galletas e con queixo de arzúa. que ben. Moi pois sinxela, moi fácil de facer, Sí. é Pois riquísima. outra opción máis, porque Non a leva tarta de forno. queixo, a tarta de queixo é fase de moitas formas. Isto podela facer o día anterior e pois ir á festa de arzúa e comela nese día de festa. Correcto. Facilísimo de Das facer. cousas máis bonitas que hai da festa do queixo de Arzúa, sabes que é? Que é? Ir o domingo sin dormir ao recinto feiral, en serio, entrar ali, porque claro, evidentemente ese recinto feiral, o la queixo. Hai que ir un pouco pronto, que senón non se Sí, pode... non se entra, Pa queixear. Non, non se entra, hai que ir queixear, pero é o mellor ir o domingo sen dormir. Despois de ir de festa toda a noite. Exactamente. Esa é a tradición. Pa quen aguante, Esa é a tradición, polo menos, no meu grupo. É a tradición. No meu grupo. De lectura, no club de lectura, No club de lectura, exactamente, no club de lectura. Bueno, vamos a deixar a Begoña con Xulio Mato. Veña, arrímate a Xulio, a ver que che comenta, que che trae Xulio Mato. Hola, Pilar, benvida. Hola. Pois mira, eu vouche facer tamén unha torta, pero eu vouche facer unha torta de queixo revirada. Vale, o que estou revirada. facendo agora é a base, unha base de galleta e manteiga. Entón, a miña idea é poñer neste... Vou a retirar aquí e se explico. Aquí vou poñer toda a base da galleta, arredor,
voulle botar o recheo que vamos facer con 3 queixos diferentes, entre eles o da Arzúa. E despois vamos dar a volta e vai quedar a que pasa? É que a xente non está vendo a túa cara, pero A mellor é a túa cara. base por riba e o recheo todo. É que non, nin ti crees na túa receita. Sí, eu sí que creo, Que unha tarta revirada hai que ver. Unha torta revirada. E algunha vez viches algo así, Pilar? No, nunca. Vai quedar a galleta por Unha fora. torta ao revés. Pero aquí está para ver, a ver que fan, a ver que sale. Eu creo que vai ser. Ha de salir ben. Eu creo que vai ser un desastre. Ti crees que vai ser un desastre? Va, gracias, Cañotas, pola confianza, lo. Bueno, Pilar, veña, terme que dicir cal das dúas levarías ti para Arzúa para esta fin de semana ou para o resto do ano ou cando ti queiras. Eu levaba as dúas. No, xa, claro. Como se nota que ves o programa que dis o mismo que din todos e todas cando pasan por aquí. Sí, sí. Sí, no, as dúas teñen moi boa, teñen que estar moi boas, boa pinta teñen. Boa pinta. As dúas levan queixo de Arzúa, as dúas levan Esa leva máis. queixo crema, As dúas son doces. as dúas son É verdad. doces, moi doces. Ningún fixo receita salgada, cousa que me sorprendeu, ves? Sí, Eso digo eu. non nos Pois, deixaron. Voute Vai, que mandar nos á va a zona faltar. de sufridores, se lía Moi pensar. ben, vale, moi ben. Veña, un aplauso para Veña, Pilar, que chao. está con nós con a Voltas Copladas da Televisión de Galicia, vende Arzúa. Bueno, señoras, señores, esta semana celebramos a festa do queixo en Arzúa e non é unha festa calquera, por moitos motivos. Porque a festa é en Arzúa, claro, porque a festa vai ser espectacular e porque a festa fai 50 anos. E todo iso por qué? Pois polo queixo, nas comarcas de Arzúa, Melide e Ulloa, Chantada, entre outras zonas limítrofes, fan estes queixos tan especiais dos que falamos hoxe e son 16 as únicas queixerías que o elaboran con denominación de orixe protexida Arzúa Ulloa. E aquí empeza a maxia. Xa despois as mans expertas destas queixeiras danlles a forma que os caracteriza e lévanos ás cámaras para que maduren o tempo necesario. Ten un recendo así suave e lácteo que fai dele un tipo moi popular, senón, mirad os números. En 2024 vendéronse 5,5 millóns de queixos de Arzúa. Atentos ás recetas de hoxe, en @voltascoprato, e non deixedes de pasar esta fin de semana por Arzúa porque sabedes que vai haber moita festa, moita troula, moitos concertos e moito queixo, que normalmente é o que pasa. Está o recinto feiral aberto sábado e domingo, se non me trabuco, se alguén me corrixe. Creo que sábado que se inaugura e domingo. Así que mira. Ah. A esa niña le gusta el pan. Y a esa niña le gusta el queso. A esa niña le gusta el pan. Y a ese niño le encanta el queso. Y por eso es que ella le dice que le deje un pedazo Ole, de eso. ole. Por eso es que ella le Como dice che gusta, que le deje un pedazo Que barbaridade, de eso. moito che gusta. Quero mostrarlle unha cousa a Galicia inteira. Sí, Hoxe, por que ides de xemelgos os dous? Sabes? Pois a verdad que non falamos, Porque estamos pero... aí, Vide, É o un novo pouco uniforme. para atrás, un pouco para atrás, un pouco para É o atrás. novo Para atrás, uniforme. É un novo uniforme, ahora vamos vir así todos os vamos ver días. así Por todos que os días. vienes? Vamos Sí, chamar de víspera para vir igual. Sí, sí. A ver iguais. Sí, sí. Pero non teño as camisas estas que tes tú, nas teño. No, A de pero esas flores. las traigo. Esas quedan por xoves e os venres. Veña, vamos a seguir. Como ibas, don Xuli? A ver. Pois mira, ahora estou quentando un poquinho o queixo. Ajá. Estou quentando queixo crema neste caso, vale? Vou botar tamén o Arzúa que teño aquí. Vou facer en 2 veces, Para vale? facer como vego, non? Quitas a codia toda? Sí, a codia xa quitei. Entón, porque eu teño que facer unha base, Ajá. que senón non me tritura ben isto, sabes? Vale, Senón, vale, se vale. tío quente. Vou facer unha base, vou botar a mermelada que xa teño aí a refriar e despois vou cubrir todo con máis base, vale? Bueno, seguramente xa viu a xente da casa que xa retirou a marmelada, vale, ten Eso aquí é. a refriando, non? Sí, mentras ti bailabas, Exactamente. eu seguín traballando. Vale, imos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa, a ver se levades 50 euriños do Voltas co Prato. Veña, que 3 froitos vermellos utiliza don Xulio Mato Mira. na súa marmelada? Ainda non acabei a pregunta, dime, mira, Amoras, amoras, arandos e frambuesas. amoras. Amoras, eu chamo amoras, como se chama? Chamas amoras, en serio? Chamo Dice amoras. Eu moras. Eu, amoras. Ostras, que me dis? Pero vamos, de primeiro de matorral. De primeiro de Silveira. Vale, moras, iba a decir matorral. Moras, arandos e frambuesa, non? Eso é. Moras, arandos e frambuesa, esa é a resposta que buscamos na Voltas co Prato, así que chamade porque temos 50 euriños, vale? Unha vez, e 50 de outra no 664 4834 19. Veña, dalle ao batedor. Xa está batindo a tope. Joder. Ahora metemos máis Arzúa. Aí, aí, aí. Entón, Cañotes. ahora isto debería ir á nevera. Isto debería ir á nevera un par de horas. Para que quede todo solidificado. Neste caso non vai quedar E a solidificado. nevera, E a nevera, Debaixo da mesa. pois nai. a neveira non, Hoxe non hai. non había orzamento. Non había presuposto. No, hoxe non había Bueno, cara. mira, entón, Pa neveira. vou ir botando a primeira capa aí. Vale. Pero isto, pois, claro, ten que callar, non? Claro, Ten que isto ten que ir solidificar. refriando, un eso é. pouco. Isto debería ir á nevera outra vez a refriar, pero eu vouche facer a torta exactamente igual. Vale. Podemos a refriar dun solo golpe, vale? O que queres dicir é que tes outra torta despois para mostrar a xente. No, o que teño é maxia. Vale. O que pasa, que veñen os de Arzúa e acabas a maxia? No, Aquí ahora hai maxia sempre. hai kilos de maxia, hoxe, Que- hai toneladas Tío, de vos o veciño maxia. un mago. Sobrenos a maxia hoxe. É un Moi ben, mago. moi ben. Moi ben.
Sí. Entón. Despois vamos facer... Ahora o que vou facer é seguir ca seguinte mestura e mentras vou botando aí a mermelada. Pero a mermelada, a mermelada que vai ir no medio. No medio. Claro. Que mal pinta isto. Isto é unha fantasía, galletas. Sí, é unha fantasía. É unha fantasía. Como Non fai falta. Dale, Begoña, veña. Vale, que te vas bailar. Vamos aí. A ver, Bego, veña, como imos? Mira, Veña, flan, vamos a dar, porque mira, está a cousa fastidiada. marmelo. Espera, que vou limpar o coitelo, que non me gusta telo... Por que así. está fastidiada? Porque estamos apurados. Estamos apurados. Claro, ahora xa non me acordo de o que teño que facer durante o programa. Se le podemos seguir. Mira, Claro, é que leva xa vamos a 15 días botar ou a así, mistura. Levo 15 días, tal cual. Vamos a botar a mistura Ajá. no molde. Vale, para que esta mistura nos quede nos del molde guai, hai que deixar un pouquiño de auga, vale? Ou, se che gusta o caramelo, tamén te podes botar un pouquiño de caramelo como se fora un flan. Por Vale, baixo? Por baixo, sí. Ah, E esta vale. hora tería que ir á nevera, pero vou non friar ca miña técnica de mouse. Mira. E saliron dúas. A milagre dos pans e dos peixes, É o non? milagro, é o milagro do queixo de Arzúa hoxe. Sí, E multiplicouse a tarta. Que E leria. enfriouse. Que pouca leria, Entonces, mira, xa está. Témolo resolto. E agora, como eu non lle botei a auga, pois temos un pequeno problema para desmoldar. Non te rías, É que ás veces non sei por que nos ve a xente, o sea. Pero venos, porque É pola isto pode maxia, pasar é na pola casa. maxia, Sí, sí. Perfectamente, pero se lle botas un poquinho de caramelo, un poquinho de auga, salche ben. Vale. Pero eu estaba moi apurada e olvideime. Vale. Desto que vas así un pouco a louco, se che pasa. Entón vamos botar un poquinho desa galleta aí por debaixo. E vale desmoldar É bueno daquela desmoldar maneira. porque Atención, teño que vamos cantalo. ver isto, Vamos ver isto. A ver. É moi fácil de ver. Voulle dar un rato co soplete. E xa está. Ca pegatina, aí, lle quitarse publicidade, nada. Si, intentei quitar, pero non salía ben. Dale. Moi ben. Entón, cando che pasa unha cousa destas, que che pode pasar tamén con un flan ou pode che pasar con outra cousa, dámoslle un pouquiño de calor, se non é con soplete, metémoslo nun pouquiño de baño María, e xa che vai desmoldar perfectamente, vale? Bueno, notase que hai tempo que non ves, Por qué? Porque che falta adestramento, ora. No, mira, xa verás que logo me sale. Sí. Bueno, Que tal foi o entroido? o entroido foi bo. Foi. Duro, Julio tamén estuvo ali. Xo sei. Sí. Sabes que puxemos fotos da xente que se disfrazou de ti? Ostras, no. Puxémoslo no programa. Ostras, que fuerte. En serio? Que fuerte. Pois que houve un par de persoas, ou así, que foron de ti. No, pero unha persona fixo a cociña, Sí. tiraba nécoras á xente, levaba unha cachucha e xo, madre mía. Bueno, vamos a intentar desmoldar, a ver se damos. Veña, que se non marcho con Xulio. Marcha. No. Bueno, veña, intentas. pues ala. É nunha paja ningún suplei. No. Aí está. Bueno, vamos a dar un aplauso a Begoña, veña. Listo. Mais ou menos. Daquela maneira. Ahora Daquela maneira. teño a cremiña de membrillo, non ver, feita. Sinda non se derreteu. Mira, porque non ten que derreterse, derretín un pouquiño. E agora quero que se lle queden así uns dadiños por encima. Vale. Entón, botámoslle así o marmelo por encima, eses dadiños, e mira que Ostras. ben quedan. E ti xa acabaches? Eu xa acabei. E agora voulle poñer, para rematala, esta. E agora vamos ir onde Xulio. Filleu. Moi ben. Pois mira, Begoña Vázquez xa está lista, marchamos con Porque Xulio non, Mato, non veña. hai nada máis que deseo hoxe que der isto. Isto, verdad. Quero ver isto. Que queres ver? Mira, Quero esto está... ver o- Vale. Vamos a recibir unha chamada primeiro. Pero, escoita, ahora faz de presentador tamén. No, pero mira, é que... É unha intuición. Imos a Daxe. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Que tal? Como estás? Estou vos vendo que dades envidia. Sí, Eso bueno, dá sí, gana sí. de comer. Claro, é que... Espera que remateo, a ver se che dá envidia ou risa. Se vai che dar risa. Vale, Mari Carmen, gusta o queixo, ti? Gústame. O de Arzúa mellor. Pois a ver se ves esta fin de semana. Tens que vir. Hai que ir o sábado, claro. Así me gusta. Pois ven o sábado a ver se compras uns queixos. Veña, vamos a repartir os 50 euros. Tens que saber a resposta, Que eu teño que vender. Es un vendedor nato, Claro, teño que vender. Ve decir, vente que che regalo un queixo se te vexo. É que me regala a min. Home, pois ti és embaixador do queixo, non és embaixador do Eu queixo. compro o queixo e regalo yo ela. O embaixador ten gastos. Despois pasan ao concello. Non me sale a conta, veña. Unha hija. Non sei que dixo. Non sei, pero... Vale, Mari Carmen, vamos polos 50 euriños. Veña, vou coa pregunta. Dime os 3 froitos vermellos que leva Xulio Mato Moi na súa bravo. marmelada. A ver, A ver,
A ver, leva moras, Sí. Sí. arándanos Sí. e fresas. No, Mira, Fra, non fre. Frambuesas. Aí está, un aplauso para Maricano, veña. Moi ben. Que levas os 50 eurinhos. Bueno, pois un bico moi grande e vémonos o sábado en Arzúa, vale? Moitas gracias. Veña. Hasta luego, chao, chao. Parabéns. Begoña, arranca, tío. Arranca para lá. Eu xa o Arranca sei. para liga. Eu vou ca miña xente. Ou coa xente veña. da túa. Veña, Os vamos para lá. veciños, Vou levar o os micro. veciños. Venga, vamos. A ver que me di Pilar. Pilar, como ves a situación? Ben, ben. Sí. Sí, é logo. Velo ben. Vexo ben, vexo ben. Ti crees que van a estar ben as receitas? As dúas. Non tes dúbida? Non o. Non? Somos profesionales de toda a vida. A la arpeira, Moi larpeirazo. Sí, sí, sí. Bueno, aproveitando que temos aquí a Dani, que é da organización da Festa do Queixo, quería, Dani, dille á xente que veña a Arzúa, toma, contalle algo aí en 10 segundillos á xente, veña, que... Nada, pois que estades todas e todos convidadas a vir ao 50 aniversario da Festa do Queixo e recordar que este ano os concertos son de baldes en aforo, Bueno. para que teñades en Vai conta. estar todo aberto. Vai estar todo aberto, non vamos a entrar ali. Vai estar petado. Vai haber moita xente. Concertazos, que por certo, moi ben a programación. Temos a Mondra, temos a A ver se non Rapans. chove. A ver se non chove. Pero hai carpa, Hai carpa. Nós non temos problema ningún, por eso, E vamos lle poñer unhas velas. E pa queixear A quen tamén ali dentro, A quen se lle tal vez. poñen a Santa Clara, Vamos lle poñer unhas veliñas a Santa Clara para que non chove, uns ovos, sí, uns ovos. Ese pa É que- casar, É que nunca sei ainda, non gano. Bueno, Pilar, vente, Bueno. vamos ver o de Don Xulio Mato. Vamos a dar un aplauso a Pilar, que está con nós, con a volta escoprado. Tira para ali, tira para ali. Vamos, vamos. Que me metería a min. Veña. Que me metería a Ai, min. Dios mío. Bueno, Ai, sí. esta é a que fixemos agora en directo. Esta Este é xa a que estaba repousou unhas oriñas na nevera. Pero ahora vendo a estrutura da tarta... Que estrutura, da se non torta, ten nada? A estrutura... Como non ten? Jalleta. Espera, sí, Xulio, arriba. Xulio, antes de que abras... En vez de revirar, Sí. se deixamos así mellor, porque eu non me atrevo moito. No, no, Sí, que- sí, dalle volta, dalle volta. No, No, tiene no, que no. abrir, tiene... Veña, home. Abrir ou non abrir? No, voy a preguntar ao público, Que lle dé a volta, que lle dé a volta. Quen quere que lle dé a volta á torta? Que levanta a mão. Ostras, Vale, Xulio, venga, xa está. Falou a ilustre Vila de Arzúa. Atención, espera un segundo. Non me atrevo, non me Ai, atrevo. no, por favor, tes un pouco de música de tensión ou algo. Soplete. Eu que sei, Onde calquera vai o cousa para coitelo poñelo que tiña nervioso. O que sea. Ostras. Veña. pero teño que dar a volta, en serio. Quedanche 2 minutos de programa, así que ti verás. Vamos a arriscar, Pero espera, vamos a cambiar esta así. Voy a dar a volta neste. Ajá. Vamos, vamos, venga. Atención. Tensao. Atenção, Monzao. Ai. Bravo. Muy bien. Ay. Que lle quedou pejado, quedou un pouco pejado, esto no. ten que salir. Bueno, Estádela gozando, Estádela aí gozando. vai, que vai nos destrozar. Espera, dalle co soplete. No, que ten papel por baixo. Ai, Xulio, que desfaz. Está rompendo. Mira, Ah, sí. ahora esto... Dalle co soplete. Que no. Ai, Xulio, que desastre. A culpa é vosa, Temos que Bueno, probar, ahora esto Dalle co trátase soplete. de romper... Dalle. Como está rompendo Sácayo, esto. sácayo. Sí, pero vamos, queimar, coño. Onde vou queimar, home? É que... Aí vai, rapaz, para, vale, moi ben. Bravo. Bueno, esto, Venga. se non rompera por los lados, había que... Vale, dale, moi ben, venga. E aí tedes a... Mira, esta é De verdad. a virguería, ves? Mira. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, vamos a dar un aplauso. Pilar, vamos a probar, anda. Vamos a probar. Veña, tira para lá, Pilar, vamos a probar. Venga. Vamos, porque chegou o momento de probar. Pilar, quere comer, tira para lá, Pilar, para lá. Ay, pues la vale. Hoy que pinta. Aquí, Pilar, aquí. Vale, venga, aquí. Bueno, Pilar, xa que estás aquí mentras traes Xulio Mato, eu creo que deberías ir... Que conste que a rompín eu porque quixen, Sí, Sí. deberías ir probando, non? Ti que dis? Vas probando ou que? Vale. Por veña, vai dando a ver que é o que pasa. A ver que é o que pasa. Cal probo primeiro. A que ti A que queiras. queiras. A que está este. Imos coa pregunta de concurso. De que é a crema que lle mete Bego á súa torta de queixo? De marmelo. Veña, chamade 664-4834-9. De que é a crema que lle mete Bego á súa torta? Marmelo, membrillo na zona de Ríos. Ah, sí, Membrillo, claro. Moi ben. Veña, imos a Verín, iba a decir a Ríos, a Verín. Mónica, que tal? Boa tarde. Ostras, que Hola, bueno. boa tarde. Veña, contame rápido de que é a crema que lle mete Bego á súa torta de queixo. Home, de marmelo, de que vai ser? Moi ben, un aplauso, aí está. Os 50 euros para Mónica de Verín. Mónica, un bico moi grande.
E para todos vos, hasta logo. Hasta loguiño, chao. Bueno, pois chegou o momento de Pilar de Arzúa, que está probando a de Xulio Mato. E agora que probaches, Pilar, e xa probaches as dúas, dime, coa mão no corazón de Arzúa, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Sí? Don Xulio Mato. Don Xulio Mato, está intratable. Bueno, señoras e señores, non marchamos, queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato, na presentación de Begoña e a fin de semana na Festa do Queixo de Arzúa. Chao!